ecosistemas e hoxe tocanos explicar a pregunta 5, ecosistemas terrestres. Se ven na pregunta anterior que nos ecosistemas acuáticos, se vos acordades, distinguíamos entre, nos ecosistemas en xeral distinguíamos entre o medio e o substrato. E nos ecosistemas acuáticos, o medio e o substrato moitas veces coinciden, agás naqueles animais que o substrato é o propio fondo. En cambio, nos ecosistemas terrestres, o medio é moi distinto ao substrato. O medio que rodea os ecosistemas terrestres é o aire, por lo tanto, é ese medio aéreo. En cambio, o substrato é o propio solo. No caso dos ecosistemas terrestres, os factores abióticos, vale, aqueles que determinaban as características físico-químicas, os que, digamos, que determinan, sobre todo, o que exista determinada flora e determinada fauna neles, son basicamente dous. Por un lado, a temperatura e, por outro lado, a humidade ou a cantidade de auga disponible, vale? Tanto a temperatura como a humidade son os dous factores importantísimos climáticos que determinan o clima dunha zona. Por lo tanto, os ecosistemas terrestres moitas veces tamén se lles chama biomas, non son sinónimos exactamente, ecosistema terrestre e bioma, pero neste caso nos vai a servir igual. E o que vamos a ver nesta pregunta pois son os tres grandes grupos de ecosistemas terrestres ou de biomas terrestres. Dicen tres porque en realidade este daqui, os ecosistemas de montaña, é un caso especial, vale? Os tres biomas ou ecosistemas terrestres se van a clasificar en función do como é ese clima. Para os climas fríos, pois estudaremos a tundra e a taiga. Para os climas temperados, o bosque caducifolio, típico galego, as estepas e praderías e o bosque mediterráneo. E despois teríamos os ecosistemas de climas máis cálidos, que serían a selva, o deserto e a sabana. Como vos decía, os ecosistemas de montaña, en realidade... Ui, que se marchou a folla. Vamos alá, a ver se volvemos. Para atrás. Ahora sí. Os ecosistemas de montaña, como vos dicía... Non me deixa ampliar, ahora sí me deixo ampliar outra vez. Son os ecosistemas especiais. Aquí están representados con este cor púrpura, vale? Estarían, por exemplo, aquí pois, na zona do Himalaya, pois aquí nas montañas rocosas americanas, na cordillera dos Andes, nos Alpes en Europa. Bueno, pois ten unhas características peculiares. Este clima hai moitísimas precipitacións. Xeralmente no inverno esas precipitacións caen en forma de neve, polo que é moi normal que estas cumes destas montañas teñan incluso a veces neves perpetuas. A razón desto é pois a altitude, vale? Aínda que hai algunhas que están moi preto do mar, por exemplo, esta cordilleira andina, pois como teñen grandísima altitude, que non debemos confundilo coa latitude, a altitude é a distancia ao mar, o que fai é que a vegetación se dispoña por capas. Entón, hai unha primeira capa que é como unha especie de almofada, chea de brións e de musgos, a continuación estaría a capa herbácea e, por último, a capa arbórea, sobre todo poboada por coníferas. E despois, hai diferentes tipos de animais, sobre todo pequenos mamíferos e aves de rapina, que son, digamos, que os animais que poden vivir en esa zona que hai tantísima roca, vale? O que depois pon aí no vosso libro de hábitos rupícolas, se refire que son animais que poden vivir na rocha, vale? Con moi pouquiño solo, con moi pouquiña vegetación. Nas seguintes diapositivas, os principais, como vos decía, ecosistemas. Vamos a empezar polos ecosistemas de climas fríos, vale? Os ecosistemas de climas fríos eran dous. Por un lado estaba a tundra, que é a que estamos mirando aquí, pois a tundra aquí a temos en esta cor lila clariño, intermedio, vale? Sería toda esta zona, digo intermedia porque esta de aquí moito máis escura é o clima os ecosistemas de alta montaña que falamos fai un momentiño deles. Sería toda esta zona de aquí arriba, vale? Pois esténdese principalmente polo hemisferio norte, pois en Siberia, en Alaska, por toda o norte de Canadá, por o sur de Grenlandia e tamén por toda o que é a zona ártica de Europa. Caracterízase sobre todo porque ten invernos fríos e longos e os veráns son curtos e frescos. Ademais, unha característica que ten é que o solo permanece pois prácticamente seado case todo o ano. En canto á súa vegetación, sobre todo, é unha vegetación bastante pobre, bastante escasa, as plantas que atopamos ali son sobre todo musgos e brións. Tamén podemos topar liques e pode que haxa tamén algunha gramínea. Entre os animais máis frecuentes, pois renos, lebres árticas, raposo ártico, pequenos roedores en xeral, tamén aves como as perdices nival ou a curusa, que temos aquí tamén nival.
O seguinte ecosistema tamén frío, de climas fríos, é a taiga, vale? Aquí lle chama bosque boreal ou bosque de coníferas, porque realmente a taiga, a vegetación característica son as coníferas, vale? Pero, bueno, o nome é taiga. Donde se atopa? Bueno, pois é este que sabemos de rosa máis clariño. Atópase xusto inmediatamente por debaixo da zona da tundra. Este ano de primeiro C que estudamos Canadá, bueno, pois todos os ecosistemas canadienses pertencen a taiga. Como se caracteriza este ecosistema? Pois ten tamén invernos longos, con temperaturas baixas, con moita neve, e a vegetación, como os acabo de decir, sobre todo son coníferas, vale? Abetos, piñeiros, alerces. E dentro da fauna, pois moi similar ao ecosistema anterior, con máis riqueza, con máis variedade de especies, pois temos tamén eses renos, temos alces, hai esquíos, castores, lebres e moitos máis. O seguinte ecosistema se incluiría dentro do bloque dos ecosistemas temperados, vale? Sería o bosque templado ou o bosque caducifolio, que, como vos dixen ao principio, é o bosque típico que temos pois nos aquí en Galicia. Pisadevos toda prácticamente Europa, vale? A cornisa cantábrica engloba toda a nosa comunidade autónoma. Bueno, que vos vou a decir que non saibades? Como é o noso clima? Pois chuvas abundantes durante todo o ano, os invernos non son demasiado fríos, non hai moitas tampouco, bueno, nevadas, pois, bueno, nos na nosa cosa de Galicia non hai demasiadas, porque estamos moi preto do mar, non hai unha estación seca demasiado calurosa, e, sobre todo, a vegetación se caracteriza por todo tipo de árbores de folla caduca, como son os carballos, as fallas, os arces, vale? Tamén temos arbustos, silvas, etc. E despois, pois, os animais máis representativos, pois temos de todo. Pois hai mamíferos, como poden ser os lobos, como poden ser os raposos, os osos, coellos, esquíos. Tamén temos todo tipo de aves. Bueno, é unha zona tamén con gran biodiversidade. O seguinte ecosistema é o bosque mediterráneo. O bosque mediterráneo tamén é característico, vale? Pois sobre todo, se vos fixades aquí, este que está de cor alaranxado, pois está rodeando o mar Mediterráneo. Daí lle ven, lóxicamente, o nome. Como é este clima? Bueno, pois o clima mediterráneo, as chuvas son irregulares, son moito máis escasas, os invernos teñen unhas temperaturas suaves e hai un período incluso de seca estival, vale? Arbustos e árbores, bueno, pois son esa vegetación aguanta bastante ben esas sequías, esas secas, e, bueno, a fauna que teñen pois é moi similar tamén a que podemos ter no bosque caducifolio. Pois, como vos decía, raposos, lebres, gatos monteses, todo tipo de lagartos, bolboretas, etc. Os ecosistemas temperados estarían as pradarías, vale? E as grandes estepas. Onde se atopan? Bueno, pois aquí están representadas pois sobre todo pois na zona sur de Sudamérica, no centro de Norteamérica, por toda a zona de Mongolia, nesta cor verde clariña. Cal é o clima desta zona? Pois son lugares con chuvas bastante escasas, bastante irregulares, os veráns son moi secos e os invernos son moi fríos. E a vegetación, como xa o di tamén o propio nome, é prácticamente herbácea, vale? Composta por gramíneas, sobre todo. Pode que haxa algún árbol diseminado, pero sobre todo son grandes pastizais. E os animais que destacan a fauna desta zona, como non podía ser de outra maneira, aos grandes rumiantes, como podían ser pois os bisontes, as gacelas, os cabalos, cos seus depredadores, lóxicamente, todo tipo de lobos, raposos, coyotes, tamén aves e todo tipo de reptiles. Xa no último dos bloques, nos bloques dos ecosistemas de climas cálidos, pois o primeiro que atopamos é a pluviselva tropical ou as selvas tropicais. Estas se caracterizan porque, bueno, pois se atopan sobre todo nas zonas máis próximas ao Ecuador, entón son zonas pois con altísimas temperaturas, alrededor dos 20 grados de media durante todo o ano e con moitísima humidade. O que fai entón pois que teñan pois unha grandísima biodiversidade de especies vegetais, todo tipo de plantas, ervas, grandes árbores. E claro, ao haber tantísima biodiversidade vegetal, hai moitísimos animais, moitísima fauna que pode vivir aí. Pois tedes aí diferentes exemplos, como poden ser pois, os orangutáns, os tucáns, os perezosos, cobras, morcegos, etc.
Hai que distinguir, ainda que a imaxe que temos aquí son desertos cálidos, que tamén hai que falar dos desertos fríos, vale? Que serían os que estarían cerca das zonas polares. Pero de todas formas, tanto sea un deserto cálido como o que vemos na imaxe, como os desertos polares, as características son que teñen temperaturas extremas. Lóxicamente, os cálidos, temperaturas altísimas, e os polares, temperaturas moi baixas. E, polo tanto, prácticamente as precipitacións son inexistentes, o que dificulta moito que nestas zonas haxa moita vegetación. E non haber moita vegetación, tamén a cantidade de animais que poden vivir ali é bastante reducida. Pois no caso, por exemplo, deste deserto cálido que estamos mirando, pois hai algúns tipos sobre todo, insectos ou outros tipos de artrópodos, réptiles, pode que asista algún mamífero, algunha ave, pero vamos, son zonas con moi pouquiña biodiversidade. Esa, para rematar, o último ecosistema que imos a mirar hoxe son as sabanas tropicais. As sabanas tropicais alternan o clima característico é que alternan dúas grandes estacións. A estación húmida, onde hai precipitacións, que o que permite esa auga que permite o crecemento desas grandes ervas, que son características con esas árboles espalladas, e a outra que sería a estación seca. En a estación seca, ademais, é bastante abundante con esa baixada de temperaturas que se produzcan grandes incendios. Sobre todo os animais, a fauna que está asociada a estes ecosistemas, pois é moi similar a das grandes pradarías. Pois son tamén as mandas de grandes herbívoros, rumiantes, lóxicamente tamén cos depredadores que levan asociados. Entón é moi común atopar ñúes, cebras, rinocerontes, xirafas, elefantes, lobos, guepardos, leopardos, etc. Ademais de aves, insectos. É tamén unha zona bastante rica. E aquí xa rematamos entón a explicación desta pregunta.